O... Ahora. Pois traemos a debate a situación retributiva de traballadoras e traballadores da sanidade pública. Esas e eses os que o señor Feijó dicía esta mañán que estaban traballando máis que nunca, esas e eses excepcionais as que, segundo o pre presidente, son o principal activo do Servizo Galego de Saúde son tan importantes e traballan máis que nunca, en vez de felicitalos, a verdade é que podería comezar por devoltarlle os dereitos laborais retirados durante a crise. As centres sindicais negociaron no ano 2008 coa Xunta de Galicia un acordo relativo aos dereitos laborais do personal sanitario público, cunha serie tamén de incrementos retributivos anuais coa finalidade de igualar os salarios a media das comunidades autónomas do Consunto do Estado, xa que, a día de hoxe e por aquel entón tamén, estaban por debaixo desa de media. Sen embargo, este acordo, que é norma, quedou unilitarmente suspenso no ano 2009 por decreto a aplicación dos acordos acadados. O motivo fundamental no que se amparaban era a situación económica, polo que a recuperación dos dereitos suspendidos viñan condicionados a unha mellora desa de situación. Así que o mesmo Partido Popular, que defende unhas melloras económicas, como vimos durante todo o pleno do día de hoxe, mantén tamén a día de hoxe as suspensións dunhas condicións as que traballadoras e traballadores públicos teñen dereito. E teñen dereito porque efectivamente son vos profesionais, e porque mentre os outros recortaban e privatizaban, foron elas e eles que sostiveron con seu traballo esa maltreita sanidade pública. Pero teñen dereito, sobre todo, porque isto non é unha dádiva do Executivo, non é Unha cuestión que se graciable son dereitos que son conseguidos con negociación, con loita sindical e con reclamas a nivel laboral. E porque esos dereitos acadados coa negociación coa xunta de Galicia son norma e deben, polo tanto, cumprirse. Eu señorías, se estou, obviamente, vostedes o saben, polo reparto da riqueza, como saberán, pero non polo reparto da pobreza. E calquera podería comprender que nun país democrático, cando concurren situacións excepcionais, catástrofes, conflitos graves, quebrado país, se lle pode pedir á cidadanía que arrime o ombreiro, dito de maneira coloquial. O problema é que non se lle solicitou que arrimasen ombreiro, non se negociou unha axuda temporal. Aquí o que se fixo foi impoñer recortes laborais e salariais e, polo tanto, non houbo ningún tipo de posibilidade de negociación. O problema é que, mentre uns arrimaban o ombreiro forzosamente, outros incrementaban os seus beneficios e se lucraban do público. Mentre se lle recortaba sanitarias e sanitarios, se mantiñan todos os altos cargos, se mantiñan os curas católicos, por exemplo, na sanidade, se rescataba a banca perdendo eses 8.000 millóns de euros coa venda da banca, pero, ademais, facía negocio a sanidade privada co recursos da sanidade pública, a costa, evidentemente, do seu deterioro. Mentre os traballadores e traballadoras da sanidade pública tiñan que prescindir de parte dos seus salarios, o sector sanitario de Galicia facturaba, privado, facturaba anualmente 300 millóns de euros de onde sale ese beneficio e iso sí, tamén a costa da, perdón, da precarización dos traballadores da sanidade privada porque aquí ao final sempre perden as mesmas e os mesmos e hoxe que a Xunta de Galicia defende xa que existe unha recuperación macroeconómica e agora, polo tanto, como xa defendimos, coa derogación da Lei 1/2012 de que a Xunta de Galicia Cumpla. Repito que non é graciable, é norma, é un acordo sindical coa xunta de Galicia. Hai que lembrar que as condicións non se están a recuperar, non só porque se teñe incrementado a carga de traballo, porque as condicións laborais cesan os en día máis penosas. Falamos onte desas reclamacións que van levar anestesistas a folga en Coruña no mes de marzo, falamos tamén das protestas das traballadores e traballadores eventuais, falamos das protestas dos traballadores, por exemplo, do Servizo de Urxencias do Complexo Hospitalario universitario de Vigo, senón non solo por eses motivos, senón porque o mínimo incremento orzamentario deste ano non é un agasallo, non é unha suba, é a devolución do complemento específico retirado, a devolución das pagas extras retiradas. Por lo tanto, non se están a recuperar os dereitos laborais nin a perda salarial derivada do incumplimento dos acordos acordados valga a redundancia no ano 2008. Non se devoltou nada do suspendido de 2009 e levamos xa sete anualidades e a Xunta negase sistematicamente a negociar coas centrais sindicais este asunto. Aplicouse tamén a lei 1/2012 da que xa tratamos no anterior pleno para retirar o complemento de incapacidade temporal, etcétera, etcétera, é dicir como sempre, cando hai que arrimar o ombreiro, arriman os traballadores e as traballadoras de maneira forzosa e, sin embargo, outros poden adicarse a subir seu salario, como aconteceu este ano co presidente da Xunta de Galicia ou cos altos cargos, un 7,5 e un 7% respectivamente. Sin embargo, despois dicimos que os traballadores públicos son o mellor que temos, que son magníficos traballadores, que cada vez traballan moito máis. Palabras xocas, non é mellor quen máis eh, odas fai o traballo dos traballadores públicos, senón quen os coida e os que din que son verdaderos patriotas, que son fantásticos, que están moi preocupados, ademais, por Galicia, por outra banda, mantenhen os recorte sobre os dereitos laborais e sobre as condicións salariais dos traballadores e traballadoras públicos, que son, repito, quenes sostiveron a sanidade pública durante estes anos, e, polo tanto, deberíamos estar coidandos como non se fixo noutro momento. Polo tanto, dende Marea Acollemos tamén o reclamo que fixeron as centrais sindicais e obviamente son elas que teñen que negociar coa xunta de Galicia como se vai revertir e como se vai aplicar eses acordos que están suspendidos dende o ano 2009. E pedimos nesta proposición non de lei, obviamente, que se abra a mesa de negociación coas organizacións sindicais para recuperar eses acordos eh, acordados, valga a redundancia, ou acadados, dende o ano 2008. Porque, sinceramente, escoitar aquí que se lles vai a subir o salario como se fixo hoxe a partir ou unha comisión quinta a pasada semana coa pregunta que fixo o BNG a partir do ano que ven cando están incumplindo os acordos de 2008 é sinceramente un insulto e tendo en conta tamén as condicións nas que están os traballadores e traballadoras da sanidade pública Por lo tanto, remato xa, non é un asunto graciable non é unha dádiva do goberno non se están a devoltar os dereitos acadados e é hora xa que... Eh, se elimine ese doble discurso de que é recuperación económica, pero que esa recuperación cesa simplemente para uns poucos. Mais nada por ahora, moitas gracias. Gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego.